Opa, xentiña da boa! Botelo hoxe. Un arroz con botelo. Cousa rica. Cousa rica. E moi galega tamén. Bueno, moi galega. Aí atrás estuve vendo un vídeo dunha chinesa, unha rapaciña chinesa destes de YouTube e tal, que o cociñaban tamén de diferentes xeitos, está máis vergonoso, Pero refírme que estas pezas, non, como é o botelo e demais, ahora nos explica en que consiste, que é un botelo, que é un androi e todo isto. A temos moi nosas, pero en realidad ten unha cultura, ten unha tradición a nivel mundial. Que pasa? Que nosotros conseguimos chegar ao máis arriba con ese botelo, que encargarás o Rafa Durán de traernos o mellor botelo que hai en Galicia. 4 ingredientes, Bueno, 4, 5, 6. Cebola, allo, tomate, vinagre, arroz e botelo. Son destas que enche o peito e dicen un 4 consillas e ca sobras dese botelo. Estou falando de sobras porque normalmente quero que identifiquedes este tipo de arroz para cando nos sobra un pouquiño do cocido eso. Bueno, non me enrollo máis, despois seguimos falando. Ahora vamos chamar polo gran Rafa Durán a ver por onde anda. Rafa, amigo, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído na Fonsagrada, chef. Oído na carnicería. Porque se queres botelo, eu vouche levar o mellor botelo. Como sempre, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Falando de botelo, sabes como soa o teléfono dun carpinteiro? Serrín, serrín... Sí? Sí, agora vou. Estou con Manolo, de Embutidos Buenavista, na Fonsagrada. Vaya paraíso, Bueno, a verdade é que sí. Moi pretiño de Asturias, ademais. Tan pretiño estamos que estamos xusto no límite. A carretera é o límite entre Asturias e Galicia. É que nos vimos onde faga falta para atopar o mellor produto, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro, sempre o digo. Botelo. Tes botelo, non? Pois hai botelo. É isto que temos aquí diante. Que é precisamente isto que temos aquí. Que é o botelo? Aparte de que o vexa, que leva o botelo e como se fai? Bueno, o botelo, o que principalmente o que leva é costilla e o coiro do porco. Ajá. Lógicamente, despois ven o adobao, con pimentón, allo e sal. Vale. Son os únicos ingredientes que leva. Despois é un bon afumado, lógicamente. Vai en tripa? Vai na tripa o que é o cego do cocho. Vale. Isto métese por dentro, se anuda, e se colga despois o fume. Vale. E aí, pois, bota máis ou menos, dependendo con o tempo, 3, 4 días, depende, despois xa se mete a un secadeiro a que seque xa para darlle un produto de terminación final que máis ou menos, xa digo, dependendo do tempo, pois pode ser entre 8, 10 días, máis menos. É o normal do botelo. Por que tan bo botelo que facedes aquí ten tanta fama? Bueno, a primeira cousa que temos que ter en conta é ter xa unha boa materia prima, é dicir, unha boa costela, lógicamente esta é a costela toda da zona, e despois tamén hai outra cousa moi importante, que a xente a mellor non se dá moito conta disso, que é un bon pimentón. Ah, amigo. Un pimentón ten que ser todo pimentón desrabado, que non é o mismo pimentón desrabado que a pimentón do outro que ven con rabo. Lógicamente, pois ten unha diferencia moi grande no precio. Porque estamos falando de un pimentón que pode ser de 4 euros a un pimentón que se vai a 14 euros. Caramba. Entonces, eso tamén é outra cousa moi importante. Os pimentóns influyen moito a parte da materia. Bueno, Xoanqui, amigo, vale o produto, non mo digas. Perfectamente, non? Perfectamente. Xa o sabía. Graciña, Manolo. Non é de que? Estaremos atentos a ver que fai co botelo Xoanqui Ameixeiras, non? Pois boa cousa seguro. Graciñas por todo. Venga. Moitas grazas, sí, señor. Aquí o temos, Como non me vai valer? Si o mellor este Rafa Durán é un artistazo, tío, joder. Claro que vai valer. Además, sinto-me moi orgulloso cando me trae estes produtos, calquera dos produtos, Pero sí que temos que sentirnos moi orgullosos. A quen non lle gusta a costela de porquiño? A ver, sinda, lle metes un pouco de pemento doce, é unha virguería. Unha virguería, Proveino moitas veces. E cuidadiño. Ten un truco para cocelo. Isto é a tripa. Que pasa? Se metemos na tarteira directamente,
pode romper. Si rompe, entra auga dentro. Si entra auga dentro, igual que entra, diluye o sabor, tamén sale o botelo por fora e pode romper e pode desfacerse por medio da auga. Por lo tanto, cócese, hai xente que os mete nunha malla, ahora hai mallas elásticas e demais, hai xente que mete nun saco moi prensadiño, de algodón moi prensadiño. É algo que temos todos na casa, que pode ser o papel de aluminio ou fil. E incluso, comentama de Iago, aquí un compañeiro que me dicía, meu pai o envasa ao vacío, e o envasa por dous, o vacío, é dicir, mételle un envase vacío, mételle outra bolsa e outro envase vacío, para asegurarse, non, de que é moi boa idea. O que pasa é que non todo o mundo temos envasadores ao vacío na casa, non? Pero é unha idea que ayuda, estupenda. Ahora, así tamén solucionamos, Bueno, primeiro que vamos a facer é poñer auga, aí a ferver. Vale, nunha tarteira. Mirad, o que teño aquí, que xa o teño feito, vou no retirar de aí porque xa ferveu. Xa adiantei, é un caldo. Neste caso é un caldo de carne, vale, con un pouco de un oso de terneira, máis unha carcasa de polo e demais, facemos un caldiño como os que fixemos aquí miles de veces, vale? Botelo, metemos aquí, imos deixar aí e damos aí unhas cantas voltas, vale? Por aquí que non entre, Así que para que non entre, pechamos así. Listo. Tapamos e aquí facemos así e xa o temos listo. Vedes, tende moito cuidadiño con estas esquiniñas, neste caso veo 2 voltas e queda perfecto. E así xa non se debería desfacer, vale? Auguiña. Tarteira. Que cubra. Lume baixo. Medio baixo. 2 horas. Sinxelo, Podemos poñer aí a lavadora, podemos poñer a roupa a secar, non temos que estar aí. Para dentro. Damos un chisquiño máis de auga. E listo, é que non ten máis. Como se come o botelo? Bueno, porque diredes, ahora vamos facelo con arroz, non? Pero con garabanzos, con chourizo, con un repolo, con unha pataquiña cocida. É como un cocido máis. É como un cocido máis. Os garabanzos, cóncese unha verdura, con unha... Ahora que estamos nas navizas, se non esperamos ao grelo, se non unha berza tamén cómese, é dicir, un cocido. Sin máis. Isto, moitas veces fago isto. Por que estas receitas? Por que non fago o cocido en sí? Porque o cocido en sí botar as cousas a cocer, é que non hai outro xeito, non hai nada máis, Bueno, deixádeme. Ahora, o único que vou a facer nada, esperar a que remate de cocer ese botelo, vos chisco un ollo, e comezamos, ca paella, a facer o arrozaco. Vémonos agora. Témolo xa cocidiño. Mirade que virguería hai aquí, Vamos a ver como fan os médicos, non? Abrimos. Bueno, a pel cómese, a tona tamén cómese, vale? Pero bueno, mirade. Cocidiño, pretiño, é o bon de deixalo dentro de facelo así, queda moi preto cando facemos dentro do papel de film, vale? E agora, aquí descúbrese o manxar. Vedes? Isto é o rico. Xa o cheiro, xa di cousiñas, Non entrou nada de auga. Agora comprendedes, verdad? Se entra auga, que fai? O que fai é desfacerse todo por dentro. Que pasa se non entra auga? Que é o que fixemos antes. É como un papillot. Faise dentro, vaise cocendo, quedan todos os arumes dentro, e a quedar todos os arumes multiplícase por 2. É moi, moi rico. Desde logo, hai que facelo, Animadeos a facelo porque merece a pena de verdade. Vou retirar isto para un prato. E deixar aquí o hoteliño. Vale.
2 horas, tíveno. O lume, baixiño de todo. Vale, chéjanos. Adiante, desfacemos. Cos dediños, mirade. Isto vou no deixar aquí aparte. Así. Así. Os osos, os anaquiños que vamos deixando por aí. Eso é. Deixenos refriar un pouquiño, porque senón aquí os fingers, os dedos quedan, Dios mío. E agora o que vou a facer é, antes de botar a cebola, vou coller un par de osos destes e imos aromatizar todo ese aceite. Os que quedan así soltos, sin chicha, podedelo retirar. Non o poñades á mesa, vale? Este non. Este vou usar agora. Este que tiña por aquí, aquí tiña outro anaco con oso pequeno e aquí teño outro. Estes 3 vou nos usar desde un principio e estes van a ir despois, cando teña todo feito. Partides así. Non usedes o coitelo primeiro porque vades encontrar oso, vale? E segundo porque queda moito mellor. Queda moito mellor, me refiro que co tacto das maos sabemos onde está e podemos separar moitísimo mellor. Así. Así e así. Este tamén vou usar. Vou usar estos 3. Vine por aquí. Limpamos as pezuñas. E adiante. E por suposto que comenzamos. Con que imos a comenzar aquí en Galicia? Cunha cebola. Por suposto. Unha ceboliña. Aceite de oliva virxe extra, fondo. O xustiño para que non pegue. Levantamos a fervedura. P e P. Vamos meter arriba e abaixo. Aí. E a cebola para dentro. Aí está. Isto deixamos que vai ao final. Isto para aquí, isto para aquí, e fora. 2 dentes de allo. Adiante. Hasta si queremos, neste caso, evitar o non vai quedar moi ben. Pero xa co pemento que leva dentro, o pemento doce que leva este botelo, xa temos todo o sabor. A ver, veciño. Hola, veciña, que tal? Mira que che traio hoxe. Ai, hoxe Un repoliño. ves de repoluda, hoxe. Sí. A ver, últimamente non te podes queixar, Traioche de todo, oiches? Loureiro, fala, Bueno, loureiro, patacas, repolo... sí, menos mal. Mira pa aí. Ademais, o repolo é milagreiro, ti sabíalo? No. Pois é un alimento milagreiro. Elo, a ver, contame, tes conto que contar, non? Non, pero este escoito de toda a vida. Na miña aldea sempre dicían, antes de Cristo xa se comía repolo. Me decían de pequena Isabeliña, xa se Antes que comía... isto xa se comía repolo. Claro, e a mí non me chistaba moito, oiches, O dicía pa repolo. mí sola. E a min que me importará que o comerán antes de Cristo, a mí. Claro. Dicía eu. Pero, Mira. ao final acabei comendo, Sabes que vou facer, xa que o traes? É moi bo. Vou no integrar na receita, que che parece? Ai, genial, pois xa está, xa axudo. Vou facer un botelo. por aquí. E o botelo... Ai, botelo. Claro, mira, non tes, o tes aí, xa o teño Ai, mas cocido. sí, non o vi así tan... Claro, tes todo por lo de hora, todo... Oh, que tan esnaquizado non o vía, É verdade, xa está esnaquizado, sí, señor. Ai, madriña, Está moi como- rico. A que ule ben. Sí, moi ben, esta a min traemos recordos tremendos, sí. Por qué? Por andabas por aí por... Non, porque eu teño familia en León. Ah. E sempre que íbamos ver, agora a miña tía xa morreu, pero teño unha tía, primos, ali facían uns botillo, ali a botillo. Sí, dalle un saludo. En León. Sí, está mellor o galego, non? Home, onde vai parar? Pero Home, bueno, por pero favor. bueno, hai que comer de todo. Hai que comprar de todo. Non tiña en conta, a familia de León. Sí, sí, a máis aquí chamasille botelo, non, depende de onde Botelo, seas. Con B, con U. Con Pero un é o único botelo. que cambia, sí. O botelo, tamén. Baixamos. Bueno, este- De pobo, non sei, pois vamos metelo aquí dentro, ven para acá. Mira, Pero como lle quito vamos- estas de fora? Quítalle esas de fora, hai que quitarlle o cu tamén. Sí. Este é Aí xixiteu, está. pero milagreiro dos vos, E sabes imos que usar é? a metade. Ten moita auga. Ten moita auguiña, pois iso veno moi ben, Bueno, sabes? quito yo o cu así a miña maneira. Ti a tua maneira, sí, xa está. E ora lo Así. chelo que lle faz. Sí, pero vamos usar a metade, senón vai ser moito. Home, xa, pois. Ora imos deixar un poquinho Corto rostrir aí, aquí a a ver. cebola. Oye, Mira. vamos a meter aquí a todo. Podes comer o repolo que queiras que non quedas cheo, porque Non. está todo auga.
Entendes? Ao final sí, porque aquí empeza a crecer, pero despois, cando metes a tapa, Claro, vai para ben sen baixo. nada, é todo auga. Ademais que é ten moita fibra, que nos fai falta para ir... Para onde? Para ir ao baño. Estamos na tele. Pero tamén anuncia... Quen é este? O Coronado. Sí, o tamén Coronado, anuncia tamén, uns é certo. iogures para ir ao baño. Sí, tamén, Ten é que certo. comer repolo, dixo Si eu. comer a repollos, É que se deixe de iogures. Claro, vete a decir, Coronado, ven para acá. Vamos a enseñar o que é bon aquí. É que comer repolo, xa ves. Pois mira... Pois este está aquí. Ese Este deixo, vai espera, aquí. espera, non me manches, pon ese Ai. aí ben postiño todo nun Para baixo, platiño. para que non se seque. E bote Poñ aí para Na atrás. neveira, moi ben. Ai, aquí é unha neveira. Ou na neveira, mellor veña, deixos na neveira, así Vale. fas o chollo completo. Moi ben, a miña horta cantas cousas dá, oiches. Dá gusto, verdad? E sempre me acordo de ti, Adentro, así sin aurina. Sí, xa vexo. Mira que ben che veu. Veume, mira para aquí. Mira, o que falabas antes, que parecía, ai, canto lle botas? Esto queda nada, me queda moi na ben, moi liña. ben. Despois botelles en riba tamén. Vamos a botarlle Ai, hoxe tes despois unha eso en riba. delicatessen, Sí, hoxe, desde logo, hoxe estou disfrutando da cocina. Daquela vou a ver se lavo algún tupper, veño por Ai, os tuppers, que sabe, claro, vaya... Mira, fai o favor, A ver se viñen cheos, Bueno, a ver, se me queda algo na horta, vou mirar. A ver se te Pero queda. que se Mira, con tal de que me botelo- veñan o 50% dos que levaches cheos, es decir, 16 ou 17... Que exagerado, Che, meu fillo. bueno, que exagerado, por aí irán, Bueno, vóvalo, ven. Adiós. Chao. Veña, veciña, chao. Ai, a tremenda, a Isa, Bueno, oye, que vennos moi ben. Este repolo ven para aquí. Ben, agora o que imos a facer... Isto, eu non sei se o fixeches algunha vez, nun wok, nunha tixola, facelo frito. Agora, para que dele un pouquiño, para que coza un pouco, o que imos a facer é o seguinte. Botarlle un chisquiño de auga. Xa temos a cebola, o alliño, humedecemos agora cun pouquiño de auga. Aí está. E tapamos. Isto en nada. Faise en nada. Vai empezar a reducir un pouquiño. E unha vez que o teñamos reducido, vai ablandar un pouquiño e cando empezamos xa a facer os no último momento, porque isto xa está cocido. O que sí que vou a facer é o seguinte, mirad unha cousa. Vamos facer o truquiño do volcán, que o fixemos moitas veces aquí. E estes anacos que reservamos antes, vamos deixalos aquí. Estes imos a sacrificalos, e van a quedar aí. Por qué? Porque van a dar moitísimo sabor. Só estes 4. E lle poñemos xa un chisco deste concentrado. Ese chisquiño de vinagre. Listo. Vemos que cambia a tona, non? Aquí cambia a cor xa, non? Xa isto di outra cousiña. Vedes que se está formando o vapor, por aquí abaixo hai auga de cocción, evidentemente. O repolo vai soltar a súa auga, pero eso corriximos ao final. Ora que vamos a facer é deixalo así cocer un pouco. Cinco minutos. Chiscamos un ollo e estou con vos. Ata agora. Vale, 5 minutiños. Mirad o que está pasando aquí. Isto é brutal. Mirade. Ahora, mirad, remexemos un pouquiño. O sabor que hai aquí xa é tremendo, Oh! Ben, mesturamos. Nada de botar máis aceite, Non meñades agora aí co... E de non quedou seco, non vos preocupedes. Xa alivio outra vez. Mesturamos e vedes o chollo de meter os 3 osiños, os 4 osiños, un pouquiño antes da cocción do botelo, porque xa comenzamos a sacar sabor xa desde un principio. Bueno, hoxe temos caldo, o caldo xa sabedes que é unha parte moi importante, non? Para facer uns arroces. Pero xa fixemos algunha vez aquí un arroz sen ter caldo, e o caldo facemos na mesma tarteira onde facemos o arroz. O xeito este, agora botamos auga, deixamos ferver un pouquiño esa auga, en vez de 2 partes de auga por unha de arroz, o que podemos facer
3 partes de auga por unha de arroz. Por qué? Porque unha desas partes vais evaporar, pero as 2 partes que quedan aquí van quedar carjadiñas de sabor. Para cando non temos un caldiño, o facemos co propio elemento, co propio protagonista do arroz. Vale, continuamos. Vai bon este arrociño, vai carjadiño, mi madriña querida, que rico. Ben. Venga, o resto do botelo. Para dentro. Aí repartimos. E vamos a adentrar todo. Venga, para dentro. Madre cara. Estamos aí chilicando e dice, vai a ser moito, ben se come. Claro, teño os compañeros facéndome ahora, ben se come, bota todo. Non tiramos nada, joder. Mira, é a pregunta, por aí que me parades pola rúa e dice, oye, que facedes? Ca comida que facedes? Que facedes con esa comida? De verdad que teño que responder. Que se fai, mi madriña, que se fai? Non chegan as servilletas, nin bolo de pan chegan aquí. Arrosiño. Vai para dentro. Vale, para 4. Aproximadamente son 70 gramos de arroz por persona. 70, aquí somos de bombente. 100 e tal. Eu lle calculo unha presa e media, non? Mais ou menos. Aí listo. E o caldo que o teño fervendo. O teño prácticamente listo, Digo, prácticamente listo. Prácticamente fervendo. Quero dicir que fai nada. Estaba fervendo. E cubrimos con auguilla. E de como sabes o doble? A ver. Vosotros, si facedes por primeira vez un arroz, pois mirade máis ou menos, collede unha cunca e medide para asegurarvos, non? Ir sobre seguro, unha cousa así. Pero veredes que, cando fajas arroz 4 veces, así, xa tes a medida collida. Non ten por que, a non ser que traballes nun restaurante, unha cousa así, entón sí que, aí sí que é moi interesante coller exactamente as medidas. Na casa, inda que quede un pouquinho máis acuoso ou non, eso tampouco. Pero sí que é moi importante, nos restaurantes teñes a medida xa collida e o tempo xa collido. Estudiado precisamente con ese grado de arroz. Pero, aquí sí que é certo, eu non sei vos, pero ás veces traballo con unha marca de arroz, outras veces con outra marca de arroz. Depende do grande da marca de arroz, xa hai unha variación de 1 minuto, 2 minutos de cocción en cada un deles, mínimo, e dai para arriba. Bueno, deixamos cocer. 18 minutos, asentamos aí un pouco, vale? Así destapado, vamos a sentar ben, todo o arrociño que quede metido no líquido, este que está aquí arriba baixase para baixo, senón non coce, e uns 17, 18 minutos van ter a culpa, vale? De disfrutar aquí de un pratazo feito con un botelo que solamente abrilo xa recende a cociña, que non me extraña que veña a veciña. A veciña, oye, tamén un acerto, O repoliño dela. Aquí vai a facer virguerías. Temos un xantar. Que cuidado, que veño o cuñado, Vemos ahora, no chisco de ollo. Listo o arrociño. Mirade que pintaza. Mire, vades rezar para que sobre un pouquiño de botelo para despois poder facer un arroz como este. Porque garantizo que o arume, ahora sí é cando digo que lástima de un fuciño aquí enriba. Lástima. Esta naco por aquí arriba. Aí o temos. Ben, vamos a coller. E agora, se queremos facer un pouquinho así o pijo, non? Facemos así, botamos así, para que quede ben no pratiño. Botamos por fora, temos aquí un empratado de primeira. Vamos limpar estes graos, de arroz que están aquí.
e listo para comer. O único que me queda é chiscarvos un ollo e quedar con vos aí na esquiniña da mesa. Agora. Non hai nada máis galego que un bo botelo. Cocémolo en abundante auga e ben envolto en papel transparente. Desfacémolo e reservamos. Nunha tixola ou paella rostrimos a cebola, o allo e o pemento chouriceiro. Incorporamos o vinagre e medio repolo. Deixamos cocer e engadimos o botelo e o arroz. Cocemos uns 20 minutos, empratamos e listo para comer. Platazo. Cas sobras de un botelo. As sobras cando sobra, porque o botelo sabe por sí comese solo. Pero outras veces, en vez de coller dous e facer e cocer dous, podes cocer tres. Precisamente para facer este arrociño. Bueno, como sei quen é de botelo, que eu teño aquí un compañeiro que se chama Alex del Río, e tengo un cuñado que se chama Checho, chamase Checho. E me di que, oye, que lle dixo non sei cantas veces, dille a Xoan que a ver se cociño un botelo. Checho, por ti, o botelo. Un chisquiño, unha aperta e ata outro día. Chao. Chao.